Unha a unha, Sanxenxo foi despregando este xoves as súas 18 bandeiras azuis nas súas praias. O municipio volve situarse como referencia de España, repetindo como o concello que máis insignias ten deste tipo, un distintivo que outorga a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor, recoñecendo a calidade e sostibilidade dos areais. Seguir traballando, darlle as gracias a máis de 100 persoas que fan posible que cheguemos a conseguir as bandeiras azuis, xa pola experiencia que teñen e polo compromiso que teñen con Sanxenxo, e nós desde o Concello moi satisfeitos en seguir sendo un referente a nivel nacional. O primeiro dos izados deste ano fíxose neste areal de Montalvo, unha praia que leva 26 anos consecutivos presumindo de bandeira azul. De feito, na lista deste 2026, todas as praias que tiveron bandeira azul o ano pasado repiten e súmase unha máis, a de Pampaído. É a primeira praia, digamos, podo decir casi semi-urbana, non? Porque está ali nunha zona que está un pouco aquilo medio poblado, máis ben de naves, e que loitou moito o concelleiro de praias, Juan Deza, para que conseguirmos ali bandeira azul. É a primeira praia vindo da ría de Pontevedra que ten bandeira azul. Mais alá da calidade ambiental, estas praias contan cunha serie de servizos, entre eles persoal de socorrismo. O Concello despregou este verán un equipo de 87 persoas. 87 socorristas para cumprir con todo este requisito da seguridade que teñen que ter as praias. Estamos moi satisfeitos de todo este proceso e poder contar con todos estes rapaces como poder servir aquí. 87 persoas, entre socorristas, primeiros auxilios e patróns de embarcacións, máis coordinación, e despois o que se fai é en quendas de traballo e descanso, e un mínimo de socorristas por praia de 2, e dependendo do areal e das condicións, pois sube o número de socorristas e de persoal para cubrilo en condicións adecuadas. E con todo preparado para a tempada estival, o alcalde augura un bo verán. Creo que vai ser unha temporada boa, non? É o que estamos vendo, que estes días é verdad que acompaña o tempo tamén, pero eu creo que ainda faltan por chegar esas persoas que teñen aquí a súa segunda residencia, non? Aquí saben que temos 18.000 vivendas censadas nestes momentos, das cuales máis de 11.000 son de segundas residencias, e creo que esas persoas que empezarán a chegar a partir deste fin de semana. E lonxe de aspirar a novos récords, o alcalde di que o importante é seguir mantendo o liderado a nivel español como referente do norte peninsular.